O me niño, sube ao cargueiro. É un cargueiro chinés. Atopa o seu lugar xunto aos demais. Navega. Un soldado soviético traslada-o a outro barco. Balbuce, balbuce o nome da pequena. Balbuce un porto, Xixón. As imaxes baixan, abren a pálpebra da memoria. Un tacto, unha palabra. Acoden as convulsións do ventre, as dores do parto, as vaguas. Unha terra na que non é posible edificar unha casa. E os neumas e os hálitos, namorados do aire, cantan como os paxaros.